Venga. Bueno, pois boa tarde a todos e a todas. Vamos a dar comenzo ás comisións previas ao pleno de marzo, as comisións informativas e, como sempre, por orden que están establecido. Neste caso, pois empezamos por a primeira, que é a de Administración Provincial, Transparencia e Emerxencias. Na mesma, temos como primeiro punto do orden do día a aprobación da ata da sesión anterior. O de sempre, se non hai ninguna alegación, dámola por aprobada. Na seguinte, designación do novo representante do INORDE. Sí. Perdón, sí, con o pleno a Rosendo. Vai dar conta administrativamente Juan, non? Sí, vale. Secretario. Non, simplemente trátase de sustituir o vocal que lle corresponde ao grupo do PSDG con motivo da renuncia de Susana Rodríguez Estévez, e agora propónse para o posto a Susana Rodríguez Rodríguez. Estamos de acordo, non? Estamos de acordo, non hai nada que decir. Ademais, solo cambiamos apelidos. Moi ben, pois venga, pois ben vida a Susana, que non deixamos hoxe tamén, creo que non hai novo, máis somos todos xa veteranos. Moi ben, pois entonces damos o ok a designación logo do novo representante. Bueno, ok non, vamos a ver, votamos, non? Claro. Eu pago de todo, xa, eu creo que nadie, dou por suposto que nadie, sí, que nadie vai a vetar a Susana, non? Somos, eu como se fora na casa, xa o pago a miña maneira, xa. Bueno. Bueno, pois nada, perdón, pero benvida Susana por unanimidade. Vale. Venga, terceiro punto, agora sí que xa en serio. Moción do Grupo Socialista para adoptar unha posición institucional ante a tramitación parlamentaria do proxecto de lei de Administración Local de Galicia. Unha moción, Álvaro Vila. Sí, boa tarde a todos. Bueno, como ben sabemos, está tramitando un anteproxecto de lei de Administración Local. A anterior leva máis de 20 anos de vigencia e consideramos suficientemente importante como para que se abra un debate público no pleno, e onde intentemos consensuar unha posición común entre todos os distintos grupos políticos ante a importancia que pode ter esta lei. Entonces, bueno, non vou fazer máis que ler os puntos de acordo que traemos para intentar consensuar, como ben dicía, unha posición común no próximo pleno. Primeiro, que a Diputación de Ourense defenda ante o Parlamento de Galicia, no marco da tramitación parlamentaria do anteproxecto de lei de Administración Local, o mantemento do limiar mínimo do 20% de recursos ordinarios como obriga das Diputacións provinciais de destinar fondos propios á cooperación municipal, rexeitando calquera proposta de reducción desa porcentaxe. Segundo, que a Diputación de Ourense insta ao Parlamento de Galicia a suprimir ou modificar as fusións municipais obrigatorias, exixindo, en todo caso, referendo previo ao amparo do artigo 5, quinto, da Carta Europea de Autonomía Local e a aprobación por lei do Parlamento. Terceira, que a Deputación de Ourense insta ao Parlamento de Galicia a reformular o criterio do artigo 72 do anteproxecto para que o réximen especial de reto demográfico incluya a totalidade dos municipios en situación de declive poboacional real, adoptando o principio de concurrencia alternativa en lugar da acumulativa e umbrais adaptados á realidade demográfica galega, tomando como referencia o modelo máis inclusivo que establece a Lei Catalá 8/2025 dos municipios rurais. Cuarta, que a Deputación de Ourense insta ao Parlamento de Galicia a incorporar no texto da futura lei un calendario vinculante con prazos máximos concretos e exigibles para o cumprimento dos compromisos asumidos no Pacto Local de 2006 entre a Xunta de Galicia e a FEGAN, sustituindo a expresión de xeito progresivo por obrigas de execución determinadas que permitan o control democrático e xurídico do seu cumprimento. E quinta e última, que a Deputación de Ourense reclame a Xunta de Galicia no marco da tramitación parlamentaria da futura lei o financiamento do 100% do custo real das competencias que a norma atribui ás entidades locais, poñendo fin ao mecanismo estrutural das competencias impropias e a actualización urxente do Fondo de Cooperación Local congelado do ano 2010. Bueno, pues empezamos co turno de grupos políticos que estamos con así, que sacamos. Boa tarde a todos e todas. Moitas gracias, presidente. Simplemente un comentario. A FEGAM xa presentou tamén alegacións e aquí unha pequena consideración. Creo que o prazo para presentar alegacións remata o día 30 deste mes. O pleno é o 27. Non nos sacme todo.
Si rematou, Sí, pero, bueno, despois acontece. Sí, Claro. sí. Vale. se me dirá. Venga, gracias, José Carlos. Nosotros, perdón, non me enteré de nada. Vamos, nada, democracia nada, BNG. Sí, bueno, no, eu creo que este é un debate moi interesante polo que supón a futuro para os concellos galegos, non? Hai algúns puntos cos que estamos de acordo, nós ainda votamos puntos en falta, non? Porque, por exemplo, claro, limiar mínimo 20% de recursos ordinarios, se son o 20% de pouco, sigue sendo moi pouco. Mentras que hai outras diputacións que teñen moito máis, entonces, claro, o 20% desas diputacións, pois, a mellor, de cara aos concellos, pois, é unha cantidad económicamente importante. O problema que temos nós é que, efectivamente, esta diputación provincial, sobre todo tendo en conta que ten 92 concellos que afrontar, pois seguramente está infradotada para os servizos que debería de cooperar cos concellos. Mais alá de que o problema de base é que os concellos están infradotados, porque senón, pois a Diputación ao mellor xa non tiñamos que, vamos a decir, entre comillas, chorarlle tanto. Se os propios concellos tuveran a dotación orzamentaria de todas as competencias das que son destinatarios ao final en boa medida por, non sei se deixación ou delegación de tanto do Estado como da propia administración autonómica, non? Despois hai cousas que aquí non aparecen que para mí tamén son fundamentais. Hoxe pola mañá volvimos a ter seguramente algúns de vostedes máis estuveron na carreira de fondo, bueno, na carreira de fondo non, era a carreira sprint. Ás 12 da mañá había que meter a subvención de turismo, non? Bueno, perdón, e se non estábamos, non sei se entraremos con 12 e 1 minuto ou 12 e 2 minutos, vai estar a cousa aí en foto finis. Non ten ningún sentido, o sea, non ten ningún sentido que os concellos teñamos que estar pelexándonos por nada, o sea, porque ao final é por as esmolas, pero, ainda por enriba, eso, con uns criterios que fuches un segundo máis rápido, un segundo máis lento en meter. Claro, pero por qué? Por que se produce isto? Porque máis do 70% dos fondos que recibimos os concellos a través de subvencións temos que destinar unhos recursos que non temos, especialmente administrativos, para a solicitude das subvencións. Agardar despois a ver si son quen de resolveras en un prazo máis ou menos razonable. Este ano xa lles anuncio que do pouco coñecemento que ten a administración autonómica isto vai ser complicado, porque alá por un mes de maio vanse facer a provisión de plazas e mover para os distintos departamentos o personal que non, bueno, os que non son os da administración xeral, e iso vai ser o acabose hasta non sei cando, o sea, que vamos a ter un funil aí moi importante, pero que ese funil non debería existir de partida, porque non deberíamos estar competindo por esas subvencións, senón que deberían ser fondos xa destinados, como neste caso, sí, temos o Cooperón, que polo menos, xa saben que me gustaría ter máis, pero polo menos o que temos, sabemos ao principio de ano e destinámoslo ao que nós consideramos oportuno. E isto outro é, bueno, salgo 20.000 euros para isto, 10.000 outro día para outro, 5.000 para tal, vai aí mirando e casi podo dicir que para entreternos, máis que para realmente poder ter unha política clara a nivel municipal. E eu creo que iso é algo que de verdade debería sair resolto desta proposta de lei, porque senón non sei moi ben que vamos a modificar. E entendo tamén que non debería de baixar dun 3% dos capítulos 1, 2 e 3 dos orzamentos xerais de ingresos da comunidade autónoma os recursos incondicionados a favor dos concellos. Mais alá xa de toda a retaíla que temos do SAF, de os problemas que temos incluso cos colexios, co mantemento dos colexios, con os puntos de atención continua, o sea, os ambulatorios que ainda sigue habendo concellos que están facendo cargo de parte dos custes, ainda que é verdade que é cada vez menos, pero eso quedou pechado no 2006, estamos a 2026 e ainda estamos pelexando polo que estamos pelexando en 2006. Temos un problema. Eu creo que, xa digo, estando de acordo en moitos destes puntos, a mí, personalmente, quedáseme bastante curtos. Por lo tanto, bueno, hoxe faremos unha reserva de voto, teremos a oportunidade de debatirlo no pleno, pero seguramente intentaremos engadir algunha emenda máis na defensa dos intereses das administracións locais e especialmente, desde logo, dos concellos. Nada máis, moitas gracias. Bueno, moitas gracias.
Patricia Torres. Gracias, presidente. Bueno, boa tarde a todos e a todas. Pois, efectivamente, o prazo xa rematou para facer alegacións a esta lei. A Diputación pois, fixo de feito alegacións a isto, entón eu creo que, bueno, os deberes hai que faceros a tempo, porque ahora isto tampouco, nin está ahora mismo, ainda non entrou a trámite parlamentario. O que está claro é que, sí, bueno, hai que, lóxicamente, darlle unha volta e ver como se pode facer, pero o 20% dos recursos desta Diputación, eu penso que está aquí intervención é moi complicado, porque xa para integrar o que operou no orzamento hai que deixar moitas cousas de gastos propios da casa que teñen que ir sí ou sí para a modificación que vai a este pleno. Se temos que destinar o 20%, non sei como facer. Ao final é que creo que tamén hai que facerlle ver, neste caso, pois, a quen tramita a lei, que esta Diputación é a que menos recursos ten de Galicia. Temos 106 millóns de euros aprobados o ano pasado para este ano, e hai deputacións como a da Coruña que teñen os mesmos concellos e teñen casi 300 millóns de euros, e que claro, xogamos en ligas distintas, e eu creo que outra das cousas que se vai cambiar na lei é que en vez de ser alcaldes imos a ser mendigos, aquí os de Ourense, porque se nos dedicamos a andar pedindo por todos lados. Entón, pero que non é o mismo gobernar concellos en provincias como Pontevedra e Coruña, que teñen un montón de recursos, que aquí, pero lóxicamente a Diputación tampouco ten diñeiro infinito, esa é a realidade. Oxalá puderamos ter máis, porque eu sei que o presidente, se pudera, a intervención lle permitira, daría moito máis cartos así para os concellos que lle permitira dentro da legalidade, non é por capricho, lóxicamente. Pero lógica, é que non damos temos que reconocer a nosa propia situación ante isto. Claro, o 20%, home, todos se nos poñen os ollos xa co símbolo do dólar ou do euro, pero a realidade é que hai que pensar nas circunstancias que temos nos a nivel económico, que non son as de outras provincias. O 20% de 106 millóns son máis de 20 millóns de euros que xa, de feito, xa é prácticamente o que operou, pero bueno, que non é tan fácil. Que o papel todo sostén, pero a realidade despois é outra. Nada máis de momento, gracias. Bueno, moitas gracias. Segundo turno. Sí, como xa dixen algunha vez, pues, intentamos ser o máis riguroso posible. Non estamos pedindo aquí que se fagan alegacións. Estamos falando, o título dice claramente da moción, unha posición institucional. Vamos a ver, isto vai ir ao Parlamento Galego a tramitarse ao Parlamento Galego, indudablemente. Unha lei que votou a Xunta de Galicia prácticamente 2 anos para facer o anteproxecto de lei, donde non houve interlocución previa, ni ca FEGAN, ni ca Diputación, é dicir, se non deron 15 días para facer as alegacións oportunas. A Diputación de Ourense a fixo, a FEGAN a fixo, os concellos a fixeron, a Diputación de Lugo a fixo, etcétera, etcétera. Que tiña máis medio, digamos, xurídico, sobre todo, desde o punto de vista xurídico e técnico. Pero non pedimos que se fagan alegacións. As alegacións a Diputación de Ourense xa fixo. Nós o que queremos é que se debata unha posición entre os distintos grupos políticos que temos representación aquí na Diputación e, se podemos, se somos capaces de chegar a un acordo institucional, digamos, a un acordo nesa moción, se traslade ese punto de acordo ao trámite parlamentario que se vai producir en breves. Non pedimos alegación ninguna. Nós sabemos perfectamente que, cando fixamos a pregunta no anterior pleno, xa sabíamos que o día seguinte acababa o tempo para pedir as alegacións. Non pedimos eso. Con respecto ao 20%, creo que contestaste tú perfectamente. Se somos capaces este ano de acadar o 20%, eu xa sei o que me vai contestar o presidente, indudablemente. Pero, bueno, se sei, é dicir, trátase de que, como ese debate o habíamos, tendrémoslo no pleno, pero só tuvemos no pleno os orzamentos, claro, a diferencia de que os concellos nos podamos planificar e na modificación poden ir gasto corriente, como vai neste caso para a Diputación, ou viceversa. Eu creo que a postura que se adotou este ano, de un punto de vista, é a correcta, porque así os concellos podemos planificar perfectamente. E agora o gasto corrente ven a modificación oportuna, e a Diputación, ao mesmo tempo, pois, se pode, digamos, artellar ou facer uso das atribucións para pagar esas facturas ou para pagar esos convenios pendientes que ten, ou incluso partidas que se poden adoptar máis tarde. Con respecto ao argumento de Blanegá, pois, olha, só falamos máis veces totalmente de acordo, indudablemente, é blanco en botella, é dicir,
un plan cooperou a nivel de Xunta de Galicia é o que pedimos todos, e non ter que andar pelexando por amigallas de subvencións, si 30.000 euros para turismo, si o 70-80% para... Claro, indudablemente o que pedimos é indudablemente unha similitud dun plan cooperou e que se financia os concellos como se ten que financiar, pero bueno, de momento non estamos nesa tesitud, non estamos nesas posibilidades, co tempo se irá, pero indudablemente por lo menos irá mínimos. Moitas gracias. Bueno, alguna intervención máis? Non? Sí. Non, é que o problema é que agora ponse viva da mesa esta lei. Entón, abrimos o melón agora para falar destas cousas ou despois pasouse nos la voz. O sea, non vamos a ter oportunidade non sei cantos anos de volver a falar desto, non? Pero xa está, a lei feita, acabamos de facela, non vamos a modificala agora de novo, non? E aí está o problema. O sea, eu considero que non ten nin pés nin cabeza que teñamos como concello máis fondos dun plan cooperou da Diputación Provincial de Ourense que do plan de cooperación da Xunta de Galicia. Non ten nin pés nin cabeza que dende 2008 eso non se movera, porque os do Estado son escasos tamén. Os do Estado, meu Deus, que lle den 2,4 euros por habitante, o sea, en porcentaxe, non? A Madrid e a nós 1,2 e aos concellos de menos de 1.000 habitantes 1, eso non se lle pode ver, vamos, non sei quen se puxo a facer os números e a intentar facer a xestión a ver, a min gustaríame que os que fan eses números veñan aos concellos e fan esa xestión, maña mismo, descambio, e eles terán os seus problemas, non o discuto, pero, entón, claro, pero o problema é que, por exemplo, estamos nos niveis do Fondo de Cooperación do 2008, con algúns engádegas despois por fora que en moitos casos xa son tamén dirixidos, non? O que van incluso para temas como, está moi ben, Fondo de Cooperación, pero usámoslo nos GES, vale, a ver, son por GES, de casi non o metes no Fondo de Cooperación que hasta parece vale, non? Entón, eu creo que sí, que a mí non me parece mal abrir este debate, pero bueno, xa digo, creo que porque a rebaixar xa terán tempo, pero polo menos teremos que ser ambiciosos nas peticións. E hai cousas que xa están negociadas de 2006 e que aínda hoxe non se cumpliron, pasaron 20 anos, non ten ningún sentido e iso é os mínimos de partida. A partir de aí, bueno, pues, despois cada un teremos a nosa posición, pero eu entendo que neste caso, dentro do municipalismo, sí que deberíamos de chegar a uns mínimos de encontro e, dende logo, ademais, na provincia de Ourense, que sí que os nosos concellos son os máis necesitados. E falan vostedes, por exemplo, eu estou melando o tema das fusións. A ver, é que a secretaria que tivemos en Gallariza ata fai 2 anos, despois era moi boa secretaria, sacou praza e marchou para Zamora a levar 20 concellos. Claro, o sea, é que cando falamos de que aquí necesitamos fusións municipais, estamos falando de que aí ao lado hai concellos que teñen 20 habitantes. Os nosos parecen transatlánticos, non? Comparado con barcos pesqueiros. Entón, eu tampouco, ao final, teremos que autoflagelarnos naquilo que teñamos que autoflagelarnos, pero seguramente no tema dos nosos concellos, home, pois ao mellor pode chegarse a ese punto de fusión, pero non é ese o problema a día de hoxe fundamental. O problema é a falta de ingresos que temos, basicamente, das outras administracións. Despois tamén cada concello ten que ver as súas contas e o que fai e non fai ben, porque o mellor que un concello a día de hoxe non este cobrando tasas de moitas cousas, pois tampouco ten sentido, porque os veciños que dar servicios hai que explicarles que teñen que pagalos, pero iso é dentro da responsabilidade municipal. Nada máis, moitas Gracias. Bueno, pues nada, no turno da presidencia. Bueno, hai algunha cousa que creo que debe quedar constante. Primeiro, eu creo que efectivamente debemos saber para que sirven estes debates. Estes debates, no momento que nos atopamos agora mesmo, evidentemente, fora das alegacións, en que podemos aprobar o que nos día gana, podemos remitir o que nos día gana, pero que, evidentemente, virtualidade administrativa non van a ter ninguna, ou virtualidade legal, porque para o debate tense que producir no seno dos grupos parlamentarios, máis alá de que non estou pechado, e creo que o noso grupo non está pechado a ningún tipo de acordo desta cuestión, e moitos coincidimos. Pero vamos, ahora, miren, nos aquí fixemos o que nos mandaron o que nos representa
a Federación Galega de Municipios e Provincias. E demais, non mandou a Diputación directamente a Xunta, nin a Nadia, nin ao Parlamento, mandoullo a través da Federación Galega de Municipios e Provincias, porque, ademais, me parece acertado o mecanismo, é dicir, ela recolleu o de todos, ou do que lles mandaron, que entendo que sería a maior parte deles, recolleu de todos e fixo, lóxicamente, un documento, ou entendo que non sei se fixo, ou envía, ou estará enviando, ten todas as alegacións de todos os concellos, de todas as diputacións, de todos os órganos afectados, e por tanto, debe facer un acordo, eu creo que é o mellor dictamen de todos, é dicir, simplificar, racionalizar e mandar aqueles acordos. Por tanto, eu creo que se queremos facer unha cousa, porque aquí eu, efectivamente, se abrimos a lei, eu podo traer outras 20 acordos distintos. A mí pareceme parte ben dos que estaban aquí, algún non me parece ben, é bueno dicir, pero outros me parecen ben e podémoslo facer, para que eu creo que se abrimos a lei, as alegacións, volvemos a poñer aquí e poñemos outros 15 puntos de acordo distintos. Entón, bueno, eu non sei, falamos desto, votamos o que queiran. Mire, eu vou dicir unha cousa, eu estou en contra de que a min me limiten a miña autonomía provincial. E por que xunta me ten que dicir que eu teño que meter o 20%? O goberno central. O que me teñen que dar é cuartos. E eu teño que aquí neste órgano non marcarnos o noso 20, marcarnos o 25 ou 30. Efectivamente, creo que non somos sospechosos. Está entre, como ven, entre a propio Cooperou e a modificación que está vista, está bastante por encima do 20, pero claro, facémolo con racionalidade. Ahora dispoñemos de diñeiro, bueno, o que nos costou, por as reglas fiscais, non por a señora interventora. E entonces dispoñemos diñeiro e agora, efectivamente, cubrimos todo o que hai e todo o que sobra vai a concellos. Por eso, na anterior legislatura, ou na anterior, mandato, que ten sempre razón, efectivamente, mandato, que aí non legislamos. No anterior mandato se investiron en orden a 30 millóns e no que vai, e nos queda casi, ou nos queda un ano, van casi 90 millóns de euros para concellos. Eso, non creo que non hai máis que ver que o que lle toca a calquera concello, foderas contar o que lle toca e o que levaba. E ademais, entonces, eso é algo así de sencillo. Entonces, eu non estou de acordo, eu estou de acordo en invertir o 20, o 25, o que sea, pero o que acordemos aquí, e o que podíamos facer aquí. Nunca me diga a Xunta, porque mañá dime o 20 ou 25, e entonces está me limitando a miña capacidade, completamente. Eu non estou de acordo en que non se transmita, ahora que en que me obliguen, non. Igual que non estou de acordo en que me obliguen a fusionar concellos ou que me poñan como de carácter obligatorio. Evidentemente que non, porque iso vai contra a autonomía legislativa. O que estamos de acordo, ou a autonomía municipal e a autonomía provincial, o que estamos de acordo plenamente é que, primeiro, al final, a nosa gran batalla, eu creo que é a batalla da financiación e a batalla tamén da eliminación das regras fiscais, que eu sigo considerando profundamente inxustas. Volvemos outra vez ao problema que temos. Cada vez que temos agora Diputación, deuda cero, remanente, pumba, incumplimos por A ou por B con deuda cero, inestabilidade, regla de gasto, o de sempre, e problemas, informes negativos que parece que estamos matando a alguén e o que estamos facendo é destinar o noso diñeiro aos concellos e as entidades, a nadie máis, e non endebedándonos en nada, cando o goberno central e as comunidades autónomas están ben endebedados. E aquí non hai deuda bancaria cero desde o ano 23. Cero. E entonces resulta que non podemos, ven octubre e non podemos dispoñer de 18 millóns. Ven agora, fomos a modificación, pero van con informes negativos no sentido das propias reglas fiscais, e entón que facemos? Quedámonos aquí quietos. E non facemos absolutamente nada. Por lo tanto, eu creo que a gran regla, a gran batalla é a da financiación das corporacións locais e das corporacións provinciais e tamén a revisión das reglas fiscais. Non digo a eliminación, pero sí a eliminación das reglas fiscais. E hai cousas nas que concordamos todos. Efectivamente, ni me gustan as fusións obrigatorias, ni me gustan as subvencións de concurrencia non competitiva, a ver quen é o máis rápido do oeste para conseguir eso. Non me gustan. Tampouco me gusta que o goberno central tampouco efectivamente teña orzamentos e non nos faga unha previsión de ingresos a principio de ano, tampouco me gusta, que tamén me condiciona no que fago cando fago os orzamentos e teño que fazer estimacións, porque como non sei o que vai a dar, o que vai aumentar este ano, pois teño que fazer estimacións. Entón hai moitas cousas. Insisto, eu creo que podemos ver isto, non hai ningún problema, eu creo que hai moitas cousas nas que estamos de acordo, pero eu creo que o debate é outro. Ahora, como ustedes traen esta moción, pois evidentemente nós tomaremos as consideracións oportunas e falaremos sobre o que nos traen aquí ou sobre cousas que podíamos engadir do noso grupo igual que a dos demais grupos. De acordo? Sí, digan.
No, simplemente un matiz para rematar, e dicir, indudablemente, as reglas fiscais, temos falado moitas veces, estamos totalmente de acordo, o debate no outro lado, indudablemente, e sobre o que comentaba vostede de habitualidade que legal, que é a través das emendas, bueno, tampouco que as emendas se garante esa virtualidade porque as emendas ou se teñen en conta ou non se teñen en conta. Indudablemente, que non vai ter en conta, digamos, é o Parlamento Galego. No, entonces eu creo que máis alá das emendas que se fixeron, que hai moitas que estamos totalmente de acordo, alguna outra non, indudablemente, eu tive a ocasión de ver todas tamén as que presentou a de Lugo, a de Coruña, bueno, etcétera, etcétera. Pero eu creo que a posición como o debate público debémoslo abrir, debémoslo ter unha posición. Tamén sería desesable, indudablemente, ou hubiera sido desesable, que antes, que o plazo hubiera sido máis amplio, que podéramos ter o debate previo ás alegacións que nos hubieran manifestado, pero bueno, foi como foi, pero creo que a posición institucional que creo que debemos tela, debemos facer o debate e tomar unha posición como institución. Bueno, podemos estar de acordo con eso, pero eu tamén digo que se para ter un debate como institución sobre unha norma non o debemos circunscribir a 5 cousas concretas, porque podemos traer 20 máis. Entón, eso se quere debatir unha moción, pois é que podemos dicir esta sí ou non, eso non, eu traigo 20, o bloque trae 20, o grupo non escrito trae 5, o outro trae non sei que, e convertimos isto nunha emenda a totalidade da lei. Bueno, falamos, vemos amanhã, porque eu creo que hai moitísimas cousas que estamos todos de acordo. Agora, eso, falamos e vemos a ver que a que puntos podemos chegar ou como podemos realmente incidir en algúns aspectos que no que estemos todos de acordo e que lle sirvan de apoio institucional. Vale. Vamos logo á votación sobre o dictamen. A favor? Por demais, entendo que nos absteñemos, non? O sea, que reservamos o voto, que é como se di técnicamente. Bueno. Bueno, moción de urxencia non hai, se preguntan se hai algunha. Se non hai, concluímos a comisión. Sí? Concluída. Bueno, pois vamos ca segunda das comisións informativas previas ao pleno do próximo venres, do venres último de mes, que sea a Comisión Informativa de Contas, Facenda e Recursos Humanos. Conforme o orden do día previsto aquí, inicialmente estaba únicamente a aprobación da acta anterior, entendo como sempre que se non hai alegacións queda aprobada, e aquí como asuntos de urxencia, saben que lles fomos, como lle foi comunicado o fin de semana, trasladado o luns, efectivamente a modificación de crédito 1/2026, que vamos a que rematamos e que vamos a debatir agora. Quero ya aclarar que, bueno, efectivamente xa estaba falado, que esta modificación separámola da seguinte, que é tradicional, onde iba toda no mes de abril, porque entendemos a petición dos técnicos, da xente da casa, e tamén con consideración política, que hai cousas que se poden aprobar ahora mismo e ganamos un mes de tramitación e non temos por que fazer un batiburrillo ao final, e ademais é conveniente que as cousas vayan ben separadas e que teñamos todo ben claro o que se fai en cada un dos espacios. Por iso, levamos esta modificación agora e, como saben, temos anunciado para o mes de abril levaremos aquela que fai referencia aos concellos e as entidades. Vale? Agora toca o que podemos chamar necesidade da casa, o programa de carácter general, e vamos con ela. Entonces, por a parte, neste caso, a primeiro, temos que votar a urgencia. A favor da urgencia? Moitas gracias.
Venga, unha vez clara a urgencia, vamos ao debate da misma e ten a palabra Marta Nova, vicepresidenta de Asuntos Económicos, entre outras cuestións. Gracias, presidente. Boa tarde. Bueno, pois como ben dixo o presidente, traemos a primeira modificación despois de pechar o ano 2025, facer a liquidación o peche do ano 25 e, bueno, pois obviamente cerrar e ver o remanente de tesorería que está disponible para poder facer a incorporación correspondente, non? E como ben dixo o presidente, pois para poder avanzar e tamén porque ojalá pudiéramos facer ahora dos concellos tamén, pero é imposible porque non sabemos o que queren os concellos, non? Entón, tamén hai que dar un tempo aos propios concellos para que bueno, pois unha vez que sabemos as necesidades da casa e todo o que hai que sí ou sí trasladar primeiro, facer a incorporación de obras ou proxectos contratados do ano pasado, esa é unha cantidade, e agora hai o resto de cantidade que podemos dispoñer, non, para cousas novas, non? Por un lado, suplementar distintas partidas que quedaron incompletas no orzamento de 110 millóns de euros que aprobamos para o ano 2026 e, por outro lado, cousas novas que foron surxindo e que van, digamos, encadradas nas necesidades da casa. Entón, como puidestes ver e vos avanzou o presidente a todos os portavoces, pois a modificación ascende a un total de 27,8 millóns de euros, 19,13 son vía suplemento de crédito e 8,72 son de crédito extraordinario por capítulos. Por facer un resumen breve, pois o capítulo 2 de gasto corrente vai dotado con 8,44 millóns de euros co fin de suplementar partidas pois relacionadas co medio ambiente, ca cultura e co deporte que quedaron, bueno, pois escasas, non? Nos orzamentos para este ano, porque, como ben decía antes a nosa portavoz, pois houbo que incorporar ou decidimos por estrategia do presidente e demais, decidimos meter o plan Cooperou completo e entonces moitas partidas quedaron incompletas, non? Entonces, bueno, pois medio ambiente destinanse 5,6 millóns de euros, para cultura e deporte 1,6, aí está o plan de lectura de 350.000 euros, e para vías e obras parque de maquinaria 293.000 euros. O capítulo 4, que son as transferencias de gasto corrente, correntes, digamos, pois aí complementanse os consorcios, o GESE da Protección Civil con 2,2 millóns de euros, o propio Inorde con 450.000 e tamén unha partida importante relacionada co benestar porque se amplía moito a partida de acción social e se suplementa en 1,3 millóns de euros. Tamén van os créditos para a UNED e para a Universidade de Vigo, 260.000 euros, e o compromiso acadado aquí polo presidente cos gandeiros por un importe de 175.000 euros. Despois vai tamén esa nova liña que se sacamos este ano de rueiros municipais, volvémola a poñer, e son 100.000 euros, e bueno, ese sería o resume do capítulo 4, que son 4,4 millóns de euros. O capítulo 6 son 9,92 millóns de euros, e son as inversións propias desta casa, non digamos dos investimentos que fai a propia Deputación nas súas propiedades, e entón pois temos aí para medio ambiente 1,9 millóns de euros basicamente para novos, bueno, camións para basura, para melloras nas plantas de transferencia e demais. Van tamén metidos para as vías provinciais 5 millóns de euros que complementan eses 4,5 que saiban no orzamento, polo tanto van casi 10 millóns de euros para as vías provinciais que podrán ser executados neste ano 2026, para o parque móvil, para maquinaria e demais 446.000 euros, e despois vai tamén os dous edís, a aportación desta Deputación, unha parte da aportación da Deputación que non é que se vai a executar xa, pero sí que se van a empezar a contratar xa proxectos de envergadura para os pais, non? Para os dous edís que xestionamos desde aquí, o de Ourense Sur como o de Valdeorras, e hai que ter, bueno, pois a dotación orzamentaria para poder contratar, e entón por eso van suplementados con 2 millóns de euros. E despois o capítulo 7, esas son as transferencias de capital, digamos, aínda que aquí vai, digamos, pois algún concello ou algunha, porque, bueno, había unha serie de compromisos, por exemplo, non é que sea un concello, por exemplo, vai para o Complexo Deportivo de Monterrey, non é que vaya para o Concello de Pereiro, que Monterrey está ali,
e son os 2,4 millóns de euros comprometidos que xa estaban, non é que sexan 2,4 millóns de euros a maiores, sino que son os 2,4 millóns de euros que xa estaban e que se non se executaron anteriormente que se teñen que volver a dotar para cumplir o compromiso que hai que asunta, non é que vayan 2,4 millóns de euros máis, que quede eso claro. E para os gandeiros tamén vai a partida correspondiente que acordou o presidente con eles aquí, os 175.000 euros que, bueno, son para, digamos, distintas inversións que se van a facer en liñas de concorrencia competitiva que se sacarán dende o Servizo de Medio Ambiente. Vai o compromiso tamén desta Deputación do seu presidente coas prazas de abastos, con 440.000 euros, e vai o plan de vivenda que todos acordamos aquí e que se dota este ano con casi o triple do que iba no 2025, que é 1,2 millóns de euros. E despois, bueno, vai no capítulo 8 o compromiso de Meisa de 493.000 euros, e ese é un pouco o resumen montante desta primeira modificación, que, como ben decía o presidente, se fará despois pois a diferencia do que queda, que serán outros casi 20 millóns de euros aproximadamente. Bueno, el despois o dirá, para as entidades e para os concellos. Así que, eu, sin máis, se tedes algunha dúda ou o que sexa, pois encantada de respostar. Moitas gracias. Vamos ao turno de intervención. Un grupo mismo. Non ha escrito, non? É breve. En primeiro lugar, agradecer precisamente esa claridade por parte da señora vicepresidenta en canto á explicación. Considero que é correcto o facer este desglose, esta diferencia entre esa primeira modificación de crédito e a segunda, e por outro lado, creo que é imprescindible que os compromisos que se adquiren que se cumplan, e iso tamén é moito a valorar, así que cando alguén se compromete a algo debe cumplilo, e creo que os compromisos que se adquiren, por exemplo, con gandeiros, se cumplen, e creo que pode contar cunha visión positiva pola miña parte. Moi ben, moitas gracias. Deo? Non. Vale, bloque. Evidentemente unha modificación sustancial e importante, son 28 millóns de euros, non chega, pero perto do 30% do orzamento ordinario da Diputación Provincial, porque temos esta modificación. Evidentemente, dentro de unha modificación tan ampla, hai cousas que nos gustan máis e cousas que non nos gustan tanto, pero, bueno, outro día se trasladou o presidente que, en calquera caso, por nos non iba a quedar esta modificación de crédito, porque entendemos que sí que hai cousas que son urxentes, outras que non nos parecen tan urxentes, pero, bueno, evidentemente tamén o que ten a responsabilidade de gobernar, pois, ten esa capacidade de indicar un pouco o camiño, non? Hai, si que hai unha cousa, por exemplo, Meisa, recórdense que fixéramos aquelas mesas para ter, bueno, un pouco a claridade de cada onde queríamos que camiñara a Meisa, que quedou un pouco ali apartado, non volvimos a saber nada, e agora, pois, vendo este casi medio millón de euros, a verdade é que se nos acorda que ao mellor temos que ver un pouco por onde queremos que transcurra, non? O futuro desta sociedade na cual todos estamos de acordo que é moi importante para o Macizo Central, pero ao mesmo tempo creo que todos tamén temos a idea de que non pode ser un pozo sin fondo, non? Pois, no que decía dos gandeiros, estou de acordo en que o compromiso tamén, pois, ao final, eu entendo que non se pode aportar máis, pero ao final, pois é eso, 175.000 euros, é que isto é un tema basicamente de outras administracións superiores, non, ao final, nós aquí un guiño, un xesto, pero o precio que vamos as vacas, que ademais están carísimas, seguramente o poden confirmar, non, máis caras as vacas do Benzo. Claro, 25 centos, claro, pois da propiedade. Por certo, hai un apuntamento que eu supoño que foi, a ver, cando se fai a velación da justificación, non? Fálase novas ordes de axudas para agricultores e gandeiros que permitan minimizar os custes da súa actividade para a potenciación da baza bovina galega. Eu aí quero singularizar que entendo que será para todas as bazas, claro, especialmente bazas autóctonas. Sí, non, eu xa o entendín así, non, que estamos falando, ao mellor non tanto para, que ao mellor non pode ser para Se pode al revés, precisamente se falou e se dixo precisamente que era para todas
e non como o de Lugo, que era só para Rubia Galega. Claro, eu entendo que sería para as autóctonas, incluso eu ao mellor non metería aquí incluso as frisonas, as de leite, non sei se me explico, non priorizaría. Pero era Vale, sí, a convocatoria facemos Rubia Galega e pero non, eso está eu tamén entendía que tiña que ser algo así, pero aquí aparece así e por eso trasladaba, non? E despois, xa digo, unha cousa que tamén, porque ao final é unha partida importante e que recoñecendo as dificultades que ten a Diputación a nivel da cantidade de fondos os que dispón, sigue sendo pequena para a magnitude do problema, que é o das vías provinciais, non? Xa temos aquí comentado en algunha ocasión que ao mellor non era malo que puidéramos compartir entre todos o criterio técnico, o sea, o que nos priorizan os técnicos e ver un pouco, non? Un pouco cara onde van a ir destinados ese gasto, que é un gasto, unha inversión de 10 millóns de euros, que é verdade que, claro, e máis este ano, pois non van chegar a nada, porque ao final nos pasa a todos nos nosos concellos, pois tendo os kilómetros de vías que ten a Diputación Provincial, pois lóxicamente isto complícase exponencialmente. E nada, deixaremos así unha cuestión que vin por aí, que ahora non atopo, pero que vi que me chamou a atención, era un tema técnicos de deportes, que non sei moi ben cara que está vinculado, é unha partida menor, un tema menor. Hai un tema que vin que era axudas para técnicos deportivos e non acabei de entender moi ben para que iban. Pediron nos de deportes, eu creo que para algún curso de adestramento de actividade. Bueno, é que Curso de adestramento de chamou a atención así porque era... Creo que é unha solución para unha concurrencia competitiva para clubes para que podan formar técnicos. Vale, vale, non? É un tema menor, xa digo que a nivel económico e tal, pero é unha cousa así que nunca aparecer e que me chamou a atención. Vale, nada. Si estudos de traballos técnicos, fomento do deporte, 20 minutos. Bueno, xa digo, na magnitude desto, e despois, o outro día tamén xa yo trasladei ao presidente que eu entendía, sigo entendendo que seguramente, como ben decía neste caso a vicepresidenta, non ten sentido que, o sea, non podemos focalizar que Montevideo está en Pereiro, pero como non podemos focalizar, eu entendo que un centro desta magnitude tamén debería ser asumido pola propia Xunta de Galicia, máis que ter que andarnos, que despois hai que facer, bueno, pero non, eu sigo pensando que aí temos que petar na Xunta para que sexa a Xunta de Galicia quen asuma unha instalación deste tipo que efectivamente vai máis alá do Pereiro, pero vai máis alá tamén da provincia de Ourense, lóxicamente, non é un parque acuático que vai máis alá do que sería a propia provincia. E xa digo, algunha cousa máis me pode quedar, pero se eso trataremos de trasladar ao longo da semana para acreditar exactamente o que, e tampouco teño moito máis que aportar agora mesmo. Nada máis, Moitas gracias. Seguimos. PSOE. Sí, unha modificación importante, e cando falábamos de cumplir os compromisos, pois agradecemos tamén que se haya cumplido o compromiso que habíamos debatido nos orzamentos do ano pasado, onde nos habíamos emplazado a traer por separata, digamos, a modificación esta da posterior, digamos, do plan Cooperou para os concellos. Nós simplemente queríamos facer algunha pregunta, porque é algunha dúda que temos por aí. Primeiro, enlazando o que dicía Bernardo, falamos de meixa, pero falamos de anticipos. Isto, despois, notará, digamos, a vicepresidente, si é, digamos, isto que vai ser reversible, digamos, o sea, vai revertir outra vez na Diputación, despois se mo aclaras. Un préstamo participativo. Vale. Vale, deixámoslo aí. O seguinte punto tamén é que nos gustaría, digamos, que aplaudimos, ademais, porque ademais compartimos, e así o manifestamos en varias ocasións, a inversión que se fai nas estradas provinciais, porque o requieren e porque fan falta, pero sí nos gustaría ter unha relación de en que estradas provinciais se van a actuar e que viñese acompañado, digamos, nesta modificación. Tamén entendemos que no plan de vivenda que tamén
aplaudimos, digamos, que se faga esa inversión todavía maior, empezamos en 500.000 euros, ahora vamos a 1.200.000 euros, pois que primeiro se priorice, digamos, naqueles concellos que quedaron ou que quedamos fora, digamos, esta primeira por falta de crédito, antes de abrir, digamos, a novos concellos que tamén, pero primeiro que se teña en conta eses concellos que quedaron fora desa concurrencia, digamos. Con respecto ao tema das artes escénicas, a pregunta é se se contempla, digamos, porque se esgotou o crédito enseguida, se se contempla, digamos, aumentar aí o crédito sobre as actividades ou non, ou vai, digamos, noutro senso, o aumento das artes escénicas. E tamén, con respecto á acción social, tamén un incremento moi sustantivo, se é que para realizar novos programas, ou se nos pode especificar un pouco máis para que se vai a dedicar. E, por último, bueno, pues está de acordo tamén co tema dos gandeiros, aunque nos parece, bueno, non é unha cantidad realmente moi significativa, pero sí concordamos que se lle boten a mão aos gandeiros desas inversións que poden requerir. De momento, máis nada. Moitas gracias. Moitas gracias. Sí. Aparte de, bueno, aparte de xa che respostou, aparte das artes escénicas, sí que se deixou unha cantidade a maiores para ver si se volve se suplementa esa liña ou non, que pasa que iso como, vamos, poñas o que poñas aí, todo se vai a esgotar, entón, bueno, se deixou todo, se deixou por si acaso, logo saberemos si se fai ou non, que é pouca cantidade, e despois o tema da parte de benestar, aí vai haber unha serie, se van a incrementar. Por un lado, sabedes que habíamos sacado esa liña de axudas para rehabilitación de vivenda, para temas de, bueno, de discapacidade, adaptar e demais, eso vaise aumentar, esa liña. Despois sí que na parte de acción a concellos e demais tamén se vai a suplementar. Non temos detalladas o que se vai a sacar novo, pero sí que é verdade que se quere reforzar un pouco a axuda aos concellos, é un pouco a partida que se suplementou aí, pendente de que a área pois, bueno, defina as novas liñas, pero un pouco é eso. Despois tamén se incrementou na parte das entidades e demais, que despois irá na seguinte, tamén se vai a ampliar todo o tema da acción social e é un pouco eso, pero bueno, serán novas liñas e reforzar as que había. A reacción de Estrada sobre o plan de vivenda, sí. O plan de vivenda, que non te escoltei o que... No, eu creo que sí, había falado con o presidente de que se vai ter... Sí, a idea é, o comentamos, nas novas bases, a idea é, bueno, pois priorizar os concellos que quedaron, que xa están na lista, que quedaron sin axuda, e despois íbamos a penalizar os que xa recibiron. E despois habíamos falado de alguna outra cousa maiores que, bueno, pero anotei no aquí, xa non me acordo. Que sí, que comentábamos outro día que pudese ser con efectos retroactivos desde 1 de xaneiro, que en principio sí, o que si compraches unha vivenda agora no mes de febreiro e isto todavía non saliu a liña, pois que cando saquemos as bases da liña que vayan dende o 1 de xaneiro deste ano, vale, para que sea todo ano, non porque ao mellor a liña sale no mes de xuño, agora por decir, non? E entón que contemple non todo o que se faga a partir de aí, non, sino todo o ano 2026. Pois iso é o que diría, porque claro, probablemente vayamos a resolución pois cara ao bravo, é dicir, vai quedar moi pouco tempo para executar, digamos, a obra, se se poden, por parte de intervención, ampliar plazos ou demais. Sí, de feito, esta modificación o que permite, precisamente, é trasladar ese importe ao ano que ven. O servía a modificación, se fora, pois sí. E despois, non sei se, non, creo que non quedou nada máis. Non, obviamente a relación de estados. Vale, todavía, bueno, hai como unha proposta, pero bueno, con todos os daños que houve e demais, entón hai que ver. Non hai unha previsión de diñeiro e agora os que parto. Hai máis. Brevemente, Sí, pues sí, por moi favor. brevemente. Aquí hai unha partida que fai referente a patrocinios rodaxes en Ourense. Gustaría meter esa relación das producións que se poderían facer. Pregunto en concreto porque había un compromiso con relación a unha produción sobre unha película de Carmen Martín Gaite, aproveitando o centenario do seu nacemento. Vamos, esa partida que existe, que se mantén, bueno, se reduciu moitísimo, había unha cantidad
moi importante para rodaxes e demais. Bueno, aí xa levamos uns exercicios que se reduciu e normalmente atende ás demandas das cousas. Hai un fondo aí en función das demandas dos concellos que normalmente, ou das produtoras, pero normalmente están vinculadas a algún concello, non? Pois, que veñen con ten que ter unha relación con Ourense, claro, con algún concello de Ourense, lóxicamente, e se teñen atendido. Por suposto, se fan a petición, pois, enterra aí. Neste caso había xa un compromiso feito por escrito por parte do deputado da área. Pois está así, Creo que sí que é así. Está así. Grazas. Nada, algunha cousa máis? Non, solamente dúas cousas, aclaracións, vamos a ver, o que quedaba claro xa falara con Bernardo, con compañero Bernardo, efectivamente a partida de Monterrey, insisto, non é unha partida nova, non simplemente estaba previsto 24-25, non se deu executado todo, terminarse no 26, e por tanto o que falta, o que estaba xa antes e que non se gastou, e se pasa para terminalo, porque ahora sí se vai a terminar, ou se debe terminarse ou si, para xuño estar operativo este verán. Bueno, eu tamén quero dicir que esta infraestructura a veces, pois, eu creo que veu para Ourense, porque houve unha implicación da Diputación. Se non, ao mellor, pois, esta infraestructura é moito máis rentable, pois, evidentemente, nas Rías Baixas ou noutro lugar onde tiña moitísima máis xente, non? Veu para Ourense porque a Diputación, como en outros casos, fixo un convenio e optou por eso. O terreno é como saben vostedes, autonómico, é dicir, esa instalación é autonómica, eles fan unha inversión efectivamente nunha instalación autonómica. E tamén quero aclarar que, bueno, pois que o convenio que ven xa do ano 19, non? Pois é un convenio a 50%, a realidade é que pois, ao final a Xunta puxo bastante máis, porque sobre 12 millóns, 13 millóns que vai, pois a Xunta ao final puxo casi 9 e a Diputación terminará poñendo 3 e pico, é dicir, ao final, bueno, tampouco lle costou tanto a Diputación sobre o que se pensaba, non? E o de Meixa, pois eu estou de acordo, simplemente eu sí que estou de acordo, me culpa todo, estamos a 100.000 cousas e deixamos apartada un pouco esa comisión, a que votamos de menos a ti, non? Que sempre non la reclamaba, non? Constantemente estaba con Meixa, un gran defensor de Meixa. Entonces, efectivamente, o que sí que teño que decir é que, bueno, felizmente a situación económica de Meixa mellorou moitísimo tras a cancelación un pouco da débeda que tiña, e este ano ademais esperemos que, bueno, xa ven que as aportacións de outros anos eran maiores, eran bastante maiores, chegaban a 1 millón e pasaban 1 millón de euros, e este ano vamos aí e vamos no bo camiño, e este ano espero que caneve que houbo, pois, lóxicamente todavía rebaixemos esta aportación, é dicir, que po ano que ven teníamos, como vai un pouco ano vencido, teñamos menos aportación, é dicir, creo que se están facendo relativamente ben as cousas, eso non quere dicir que se poidan facer millor. E por último, dos gandeiros, nós cando chegamos a un acordo aquí, sí que son cantidades modestas, pero son cantidades que pactamos con iles, é dicir, máis ou menos estaban inspiradas, xa comentamos, en dúas ordes que había na Diputación de Lugo, e un pouco fixemos un porcentaxe do que se destina ali, co porcentaxe que teñen bueno, co orzamento que teñen, que eles teñen 15 millóns, 20 millóns de euros máis que nós, e nos rebaixamos un pouco en función dese porcentaxe, pero máis ou menos o porcentaxe que se destina en Lugo, ou sea, aquí é o mismo que en Lugo, porcentaxe, cantidad é menos porque o orzamento é menos, foi o que se chegou. Bueno, pues eran esas declaracións. Bueno, pues nada, vamos a votar, non? Ben, a favor do dictamen? Sí, vale, pois o sacarlos, vale, os demais entendemos os reservas ao voto. Moitas gracias. A favor. Logo se pregunta se hai algún. Se non, rematamos logo a comisión, vale? Moitas gracias.
Bueno, pois vamos ca terceira das comisións previstas para o día de hoxe, que é a Comisión Informativa de Cooperación, Infraestructuras e Medio Rural. Conforme ao orden do día, o punto primeiro da mesma é ata a sesión anterior, que, como sempre, se non hai as alegacións, queda aprobada por unanimidade. E no segundo punto, que debate xa, moción do Grupo Provincial do Bloque Nacionalista Galego para impulsar a posta en marcha do transporte metropolitano da comarca de Ourense. Por lo tanto, ten a palabra Bernardo, sí, portavoz. Sí, nada, vou a ser moi breve, porque hoxe pola mañá produciuse unha comisión na cual semella que finalmente se chegaron unha serie de avances respecto ás propostas que había, e, polo tanto, bueno, vamos a consultar co noso compañeiro que estivo ali presente un pouco cal é o camiño a tomar e veremos se de alguna forma reformulamos a propia proposta que trouxemos ou incluso mellor se modificamos a moción, de acordo? Sí, algo. O que me refiro a que seguramente, tal e como está formulada, non ten sentido despois do que se... Por eso digo, por eso digo, despois do que se aprobou pola mañá, e polo tanto así non habería lugar, non? O que é algo que compartimos todos, e polo tanto veremos se mantemos o espírito da moción ainda enfocando cara a esta nova ou se deixamos de caer e formulamos outra moción. De acordo? Pois moitas gracias, porque vamos a estar en debates que non teñen ningún sentido. Moitas gracias. Sí, agora vamos por onde. Hoxe gracias por a xenerosidade ao compañeiro do bloque. E a brevedade e tal. Entón, agora vamos turno de intervención de grupos, que hoxe sí que vos gusta falar. Empezamos. Vamos. Nada, simplemente decir que hoxe xa na comisión en cuestión dixen que isto é un paso adiante, pero que é certo que non creo que se lle poda chamar este paso transporte metropolitano aínda. Eu creo que deberíamos cambiarlle o nome e, como paso adiante que é, seguir loitando para conseguir realmente un transporte metropolitano efectivo. Algúns concellos costanos moito diñeiro soster o que sostemos é cun incremento incluso moi sustancial do que é o uso do transporte público nese concello, que neste caso o meu, que incluso multiplicamos por 3 o uso do transporte urbano. Entón, creo que é un paso adiante, pero temos que seguir avanzando. Podemos suscribir perfectamente, prácticamente todas as propostas que fai esta moción. Moitas gracias. Siguiente SDO, non? Lo que estaba, PSOE. Nada, como dicíamos, é un paso adiante o que se deu hoxe, pero bueno, ainda queda moito por camiñar, eu creo, porque sí que é verdade que hai cousas que, bueno, non sabíamos, e cousas que ainda ata hoxe non coñecimos, a proposta de Ourense, a proposta tanto económica como a proposta de percorrido. Queda moito por facer e, polo menos, o que distive na moción, eu creo que agora non ten sentido, porque hai moitas cousas que xa hoxe se chegaron a acordo, hai moitas cousas que non sabemos, a financiación non sabemos como vai a ser, porque o estudio me parece, senón polo que hoxe a mañá deducimos hai que cambiálo, porque hai un estudio moi con un sobredimensionamento de costes, bueno, que hai unha serie de cousas a estudiar. Nada, o que di que non creo que esta moción agora hai que reformulala totalmente, hai unha proposta que sí que é verdade, que poderíamos chegar todos a acordos porque temos claro que onde queremos chegar. Como queremos chegar? Claro, o tema económico é un pouco periagudo, como queremos chegar, a posición da Xunta tampouco non a sabemos ainda claro, recoñecemos que é un paso bastante grande a cambiar, pero bueno, non coñecemos a posición da Xunta, a día de hoxe non nos quedou nada claro cal é a súa posición de si económicamente e tamén de líneas, como vai a ser, o que vai a facer ou non. Nada, moitas gracias. Moitas gracias. Sí, por favor, sí. Marta, non. Nada, eu sí Perdón, que estaba, sí, venga. Sí que creo que deberíades reformularla, o que di o presidente me parece adecuado, se la podemos sacar, formos un acordo unánime que vaya desde a parte política, non? Se estuvemos como a comisión técnica, non, de traballo, e a parte política sería, obviamente, conseguir un transporte metropolitano que satisfaga, non? Que isto o de hoxe é un primeiro paso, un proxecto piloto, digamos, para unha serie de liñas que serían un avance, pero que non é todo
o recoñecemos así. E despois a posición da Xunta é imposible que porque eles tampouco poden estar estudando, son moitísimas liñas, é o que decía o delegado territorial, entón é mellor estudar sobre algo concreto. Creo que hoxe saliu dali algo concreto, o secretario mandou ou ia mandar, estaba redactando a acta e vai na mandar, e creo que os acordos da acta, pois, do que se quedou hoxe ali, pois é algo bastante realista que se debería cumplir, por menos como primeiro paso. Entón, eso podría ser un punto de partida para uns acordos dunha moción plenaria, por unanimidade, creo, e despois bueno, pues, que se siga avanzando, non? Porque non é parar neso que fixemos hoxe, o que acordamos hoxe. Alguén máis? Non. Bueno, pois eu concordo con iso, solamente dúas cousas. Eu, efectivamente, penso que todos que estamos aquí, o propio Concello de Ourense, desde logo, que eu creo que parece que nos beneficiamos exclusivamente os concellos que estamos na contorna, e somos nos beneficiamos, pero se beneficia tamén o propio Concello de Ourense. Eu creo que aquí, se me permiten, ou se me permitides, eu creo que temos que ser, efectivamente, moi prudentes, porque estamos fartos de fracasos. Alimentar un fracaso máis sería xa perder a credibilidade total, non? Eu sí que, cando fomos prudentes, creo que incluso debemos rebaixar, como decía algún compañeiro que non recordo ahora moi ben, pois isto, tramar este primeiro paso, que hai que, en positivo, é algo concreto. Por primeira vez estamos falando de liñas concretas, paradas concretas, frecuencias concretas, e hasta costes, en principio, estimados, creo que son estimados, pero concretos. Vale, entón, bueno, é un punto de partida, efectivamente, tal. Ahora, chamarlle isto transporte metropolitano, pois non é transporte metropolitano, non nos engañemos, ni moito menos, é que non chega a poucos concellos, e os poucos concellos chegan a parte dos concellos, por tanto, isto non é transporte metropolitano. Entonces eu creo que a mellor o que tamén é fácil, cando, o sea, isto tamén se pode concluir un pouco o siguiente, cando alguén ven aí cunha cousa, pero che pregunta por que non a fixeches, eu sempre digo o mismo, se fora fácil estaba feita. Se o transporte metropolitano fora fácil facelo, hai 40 anos que non estaríamos de fracaso en fracaso. Entonces, bueno, pois vamos a saludar positivamente o paso que se deu xe para adiante, porque son cousas concretas. Vamos a intentar que isto arranque, algo resolvemos, e a partir de aí, efectivamente, que queda moito, porque nin os propios concellos aos que lle afecta solventa o problema, nin moito menos os que non lle afecta directamente, pois aí xa non lles pouco lles arregla. Entonces, ahora, dito isto, evidentemente tamén estamos falando, son líneas, moitas delas, moi potentes, que benefician a moita xente, isto tamén é certo, non? Non é o mismo que, con todos os respetos a calquera concello, unha liña a Barbadás, a Valenzá, onde hai un montón de xente, unha liña ao polígono de San Cibrao, onde traballan 10.000 traballadores, unhas liñas en condicións, ou case se falla un pouco, non? Poño dous exemplos claros, non? Entonces, creo que tamén, aunque son poucos, efectivamente, é certo que sí que son estratégicos e que beneficiarían a moita xente. Por tanto, sería un paso moi importante se o conseguíramos, pero ante isto, eu creo que se o conseguíramos, teríamos, creo que un mandato medio arreglado, pero como é difícil e nunca se fixe hasta agora, pois vamos a ser prudentes e traballar. Por a nosa parte, os compañeros do BNG, total predisposición a pactar un texto que reforce o acordo da mesa, a mesa técnica, e, por tanto, técnica política, e, por tanto, pues, que se reforza aquí con ese acordo, por moito mellor para todos, de acordo? Só Sí. se me permite, é que a mí o que me doi un poquinho esta situación é que o Concello que máis preocupado debería estar por avanzar nesto, parece que nos está facendo un favor ao resto dos concellos, é dicir, os concellos se tiña que preocupar da mobilidade, da propia mobilidade, non digo de agora, isto se lo vamos arrastrando fai varios anos, que o Concello de Ourense parece que está facendo unha especie de favor ao resto dos concellos da área metropolitana. E creo que o máximo beneficiado desto é o Concello de Ourense, e é o que debía impulsar e o que debía ter máis gana de que se adiante, non digo nada máis. Nin nada menos. Se queren por alusións do Concello de Ourense contestar, creo que non. Queda nada que decir, señoría. Bueno, pues nada, deixámoslo así. Vamos, bueno, é un buen momento para votar. Bueno, entonces... Nada, hasta nos
Estémonos No, No, pero escoita, porque no, pero escoita, non sei que dios, pero será mellor para cambiala, debe de eu creo que votar a favor, non. Manteñer a cousa e cambiala, porque senón decae. Senón decae. Así que, claro, tería desfavorable. Despois votai a favor, se queres un voto máis tamén. Vale. Vale. Veña, vota os demais e reservámonos o voto, vale. Pero lo vemos positivamente, Como... Moi ben. Bueno, pues isto queda dictaminado. Vale. Vamos co punto número 3, que é outra moción, neste caso do Grupo Popular, para solicitar financiamento estatal directo para a aplicación da Lei de Benestar Animal e aplicación dunha liña provincial de apoio aos concellos. Vale. Neste caso ten a palabra o diputado de Medio Ambiente, José María Lago. Boas tardes a todos. Como xa este tema non é novo, falámoslo moitas veces, o tema das colonias felinas é cada vez máis preocupante e danos cada vez máis dolores de cabeza. Encima, agora, que as novas reglas fiscais, pois todavía está máis constreñido os presupostos, non se pode facer nada. Entonces, traemos unha moción para solicitar, primeiro, Pedro nos acordes, que neste tema xa falamos moitas veces, habilitar unha liña de financiamento estatal directa estable anual destinada ás entidades locais para a aplicación efectiva da Lei de Benestar Animal. Non pode ser que se cree unha lei e que volva a ser unha lei que non este dotada orzamentariamente e que teñamos que asumir. Solicitar a distribución dos fondos se realice mediante criterios sobre obxectivos baseados en habitantes, garantindo unha asignación automática equitativa e proporcional. Reclamar que no desempeño do modelo de financiamento se teña en conta criterios correctores complementarios como é a extensión do territorio do municipio, a dispersión e o carácter rural do mesmo, que somos os concellos máis afectados, todos os do rural. Solicitar a implantación do sistema simplificado de justificación de fondos que permita acreditar o destino das actuacións mediante presentación de facturas ou certificación de secretarías, non reducir a carga burocrática, en fin, e instar a Deputación de Provincia de Ourense a habilitar con carácter transitorio, non para sempre, pero hasta que non se dote financieramente esta lei, unha liña específica de axudas para concellos de menos de 10.000, establecendo unha asignación económica en función de poboación, vedese os criterios de 0 a 1.000 habitantes 1.000 euros, de 1.000 a 3.000 2.000 euros, 3.000 a 5.000, 3.000 euros e de 5 a 10.000, 4.000 euros, sempre e cando este condicionada a aprobación da próxima modificación de crédito e dar traslado do presente acordo ao Goberno do Estado e a Xunta de Galicia, a FEGAN e declarar lógicamente a Diputación Provincial de Ourense. Nada máis. Bueno, moitas gracias. Empezamos polo turno de non escrito, neste caso. Aquí hai varias consideracións que facer. En primeiro lugar, eu considero que sí é certo que é unha legislación, unha lei estatal e que, polo tanto, están nos endosando os concellos nunha competencia que considero impropia. En relación á exposición que se fai aquí, pois comentar xa varias cuestións que é basicamente por onde vou ir no debate. Pois fálase de control poboacional, asistencia veterinaria, onde tamén cumpría, era necesario que se fixera unha captación de voluntariado por falta de persoal propio. Desde logo, no meu concello sí que hai 2 ou 3 colectivos de voluntarios e voluntarias, basicamente voluntarias, que colaboran moitísimo en levar a cabo esta tarefa. Fálase tamén do modelo baseado en convocatorias de subvención e en concurrencia competitiva. Hai que aportar factura a factura. Ademais, verificado de que estean todos os datos correctamente cumplimentados, con moito detalle en relación a cada factura. Necesítase prácticamente un funcionario para realizar esa labor. Entón, isto supón un custe, evidentemente, ainda que o funcionario a funcionaria este do Concello, vai supor un custe en tempo, en deixación de outras funcións en relación a este traballo. Por outro lado, un pequeno detalle, a nós non nos costa 200 euros a esterilización dunha gata, costa algo menos, pero bueno, eso é debatible. Por outro lado, aquí falase tamén de financiamento estatal. Eu considero que tamén debería estar implicada a Xunta de Galicia no que é este financiamento. Tamén falase na moción. Por outra banda, considerase necesario implantar un modelo de justificación simplificado, semellante ao previsto no marco do Pacto do Estado. Imprescindible facer isto. Por outro lado, nos acordos, no primeiro punto, eu engadiría que tamén se debería incluir a Xunta de Galicia,
Por outra banda, aquí falase de concellos de menos de 10.000 habitantes. Debe estar de moda o discernir e distinguir e separar entre concellos de menos de 10.000 e de máis de 10.000 habitantes. E os outros concellos que superamos os 10.000 habitantes tamén temos custos. Dito eso, en Barbadas, se non lembro mal, estamos entre 30 e 40.000 euros o que nos gastamos en esterilización. O sea, é un diñeiral. É un diñeiral. Entón, considero que, aínda que os importes que se citan aquí e que se mencionan aquí non son moitos, pero incorporemos aos concellos de máis de 10.000 habitantes. Supoño que podo incorporar unha emenda, non? Porque ao final hai que pensar que exactamente por cuestións legais a Diputación tamén o ente que apoia os concellos de menos de 20.000. No, 15.000 solo que te Carballiño. Sí, de 15.000 solo Carballiño. No, que poño de menos de 20.000. Por favor. Menos de 20.000. 40.000 euros que van aí nos gatos e gatas nas colonias felinas. Grazas. Vale, moi ben apuntado. Bueno, seguimos por o turno. Un momentiño, por favor. Democracia. Democracia. A ver. Voy a decir una cosa que no me atrevo a decir en el pleno, pero voy a intentar decirla aquí por si me sacáis de duda. Pone que la esterilización de una gata cuesta alrededor de 200 euros. ¿Cuánto cuesta castrar al gato? No, lo digo por si no, No sé. por lo de la igualdad, lo digo por lo de la igualdad. Vale. Señor Bernardo, por favor, continúe. Bueno, por lo menos non pasamos mal. A partir desta importante disquisición de Baza, aclarar unha cousa, a castración non, pero despois hai que poñerlle o chip, hai que vacinala e hai que Pero poñer... eso sale igual los dous, No, pero digo que ao final sí que te vas aos 200 euros, non te digo. ¿No? Pero bueno, independentemente de eso, ahora mismo, de verdade que é un problema social de primeira magnitud, o sea, a xente con isto realmente, ademais, enseguida ler unha lei, non ler un apartado este onde non se pode dar de comer aos animais de rúa, esa parte non vamos, ou hai algún tipo de salto ao baleiro no cual esa parte non a lee ninguén, entón estanlle de comer, pero os gatos non son seus, e digo, non, mire, pero que se dá de comer xa porque son seus, senón non te dá de comer. O que non pode ser, porque ademais as gatas, como casi todos os animais son moi inteligentes e autorregulanse, se non hai comida ad libitum, xa elas non quedan preñadas, pero claro, se lles dan de comer todo o que hai, pois quedan preñadas ademais en períodos moi curtos de tempo, non? É unha cuestión simplemente biolóxica. Pero bueno, indo un pouco o que decía o compañeiro Valcarce, efectivamente, o sea, aí está ben que carguemos contra o Estado, pero a Xunta, na Lei 4 2017 de 3 de outubro de protección do benestar animal, xa non lo empaquetaba. O sea, acabou de empaquetarnos o Estado, pero o primeiro xa foi a Xunta de Galicia. Aí, os de encima, poñense sempre de acordo en que os que estamos abaixo sexamos os pagafantas da festa, non? Entón, aquí, neste caso, e de feito a Xunta tamén saca unha subvención, pero volvemos ao de sempre. Outra subvención que tens que preparar, eu négome. O sea, esta non a temos solicitado, mira que pedimos subvención. O noso concello, vamos, pedimos hasta o que non sale, ás veces. Pero esta non, porque esta é que un verdadeiro quebradero de cabeza solicitar e despois justificala e despois ainda por enriba para que che den 30 euros por animal. Pero, a ver, mire, polla sale máis caro o proceso administrativo que o que nos poden aportar para a castración, non? Entón, que se poñan de acordo entre a Xunta e o Estado e nos den o diñeiro suficiente para facer con un criterio máis ou menos racional estes tratamentos que nos dicen que hai que facer. E que eu podo estar de acordo, ainda que tamén é verdade que esta lei fíxose desde un despacho sentados en Madrid, sin coñecer en absoluto a realidade que pode ser os 91 núcleos que teño en Allarizo que teñen calquera de vostedes nos seus concellos. E evidentemente, pois, oiga, en Madrid é moi doado decir que se vai a facer un control de colonias felinas,
que lles vou a dicir eu que non conectamos todos nos nosos concellos onde os gatos non se sabe de quen son de todos, son desta casa, saíron onte, volveron mañá e como gestionas ese invento que colles o gato e ainda te van denunciar porque era deles, o sea, cuidado, e despois ainda por encima que é inaplicable a lei, porque eu non sei se o saben, pero teóricamente non, pon o papel, por non ter chip un gato sería unha sanción de 6.000 euros. Claro, a ver, de que estamos a falar? De que estamos a falar? É que despois nin é posible aplicalo, porque calquer persoa con un pouco de mesura dice, pero como vou a meterlle 6.000 euros por non ter o chip ao gato, cando se fan barbaridades bastante máis importantes con unhas sancións moi inferiores. Entón, ao final acabas non facendo incluso o que pon a propia normativa, e isto así é un desastre. Eu, no último, no das axudas, pues, a ver, seremos os primeiros en pedilas, digo claramente, pero tampouco non me ten moito sentido porque ao final é solicitar outras subvencións, non sei se me explico, non? E ao final acaba sendo que casi é mellor que nos metan uns 1.000, 2.000 e 3.000 euros no Cooperou, non? E non, porque é un proceso administrativo para aquí, para a propia Diputación, un proceso administrativo para nós como concellos, e que os dediquemos ás colonias felinas ou non, pero eu creo que me explico perfectamente o que estou dicindo, porque ao final tamén empezamos a sacar ordes e pasa un pouco como coa Xunta, non? Sacamos e acabamos tal. Eu sei que Álvaro ten un empeño especial na de vivenda, pero a de vivenda a min tampouco me cae especialmente simpática, porque ao final non é unha competencia nosa que nos acabamos metendo a facer e que podes facer unha casa ao ano e con eso solucionas o problema de vivenda. Home, non sei, ten que ser un problema ben cativo de vivenda no teu concello. Eu, desde logo, non vamos a facer esa vivenda no noso concello porque non me dá, hasta despois sería un problema, andarían a paus casi para ver a quen é o que ten o dereito, non? Sería moi complicado. Entón, isto, valórenlo vostedes como grupo proponente, nós non vamos a votar fora por eso, desde logo, pero, bueno, eu xa lles digo que ao mellor danos máis traballo do que realmente tal. E eu sí que metería, bueno, e se queren fano vostedes ou propoñémolo nós, o tema de introducir a Xunta de Galiza nestas líneas de financiamento, porque ao final xa digo que foron os primeiros en pendengarnos o tema das colonias felinas nos concellos, despois sumouse o Estado, porque para estas cousas van todos xuntos, non? Enseguida, se hai alguén a quen empaquetarlle, todos se poñen de acordo. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. Venga, o digo, perdón, PSOE. Boas tardes. Me ha tocado ao final, está prácticamente todo dito que traía eu para aquí. Evidentemente, eu voto de falta que tamén se lle pida a Xunta que aporte o que poda, evidentemente, e a lei ten moitos puntos indefendibles de ningún xeito, porque aquí falamos dunha serie de cousas, parece que se vai esterilizar o animal e acabou o problema. Non, o problema vai seguir aí, que lle vai dar de comer, que non vai atender cando enferme, unha serie de cousas. Eu teria unha pregunta sempre tamén, quen vai firmar o consentimento anestésico para operar o gato? Non sei que non vai firmar. E despois, bueno, pois eu que me xubilo dentro de 2 anos estou pensando en deixarme de xubilar porque con 260 euros eu vou capar moitos gatos. Moitas gracias. Sí, pois fala comigo cando fagas a licitación. Por a mitad de precio. Bueno, o que eu te diga. A ver, que estamos... Bueno, sí. Vale. Alguna... Solo decir que estudiaremos todas as modificacións que falaremos antes do pleno. O do precio moitas veces é pola distancia, porque non é mesmo en Barbadás que ten competencia co que ven a Budiña, o que pode vir, co mellor vai ir solo e tamén a precio. E aparte outra cosa, se están garantizando Sí, pero hai de todo. No, sí. Sí. Si presento emendas, ou van a ser aceptadas esta proposta que estou facendo de incluir os concellos de máis de 10.000 habitantes, de incluir a Xunta de Galicia? Eso está claro, non, vale. Ou presento emenda? No, eso excluimos incluir os de, o sea, excluir os de máis de 20.000 habitantes, ou está concedo... No, vale, a ver, vamos a ver. No, vamos a ver. O criterio, no, o criterio sabedes, o sea, o criterio sabedes que é
de cooperación cas diputacións é de máis de 20.000 habitantes. Exactamente. Non é outra idea. Entonces, non vamos a excluir os de 15.000 e deixar a 3 fora, ni nada. Entonces, evidentemente, se queremos meter os de máis de 10.000, quitemos hasta 14, 15.000, pois metelos a todos. Excluimos os de menos de 20.000, ou sea, perdón, os de máis de 20.000 e acabouse. A participación da Xunta Sí, tamén a tamén metemos. vai engadir. Entón non O que sí presenta que temos nada. que falar é se mantemos a parte económica ou non. Eu parte estou de acordo tamén con... Pero bueno, hai quen defende unha cousa e quen defende outra. Efectivamente, meternos ao millor en subvencións para ter 2.000 ou 3.000 euros, igual a mí que nos deran cada uns 2 ou 3.000 euros é que nos corresponden e acabouse. Pero bueno, é un guiño, é unha forma de falar. Bueno, falamos estes días e vemos como mantemos. Eu creo que no sustancial estamos todos de acordo. Nada máis. Entón, recoller esas dúas cuestións que nos que se comprometemos xa obligatoriamente, vale? O de menos xa, o de menos de 20, máis de 20.000 habitantes, o de incluir a Xunta. E miramos o tema, o resto. Votamos logo. Venga, a favor. Os demais reservan o seu voto. Seguimos, vamos co cuarto punto. 60.000 Queda ainda unha... Queda o punto 4, que neste temos moitos. Pienso, esterilización, chipeo, castración, 60.000. Vamos, se lles parece logo co punto 4, que é a moción do Grupo Socialista sobre a prevención de incendios forestais e a adopción de medidas de apoio provincial ante o risco de lumes para o verán 2026. Moitas grazas. Susana. Moitas grazas, presidente. Nada, bueno, xa que era todo explicado un pouco na exposición de motivos, todos somos coñecedores do que nos pasou o ano pasado, da vaga de lumes que tivemos, pero é máis, este ano, xa vistes o que pasou esta semana, se empezamos con lumes nesta provincia, ademais con bastantes hectáreas queimadas. Vou pasar a ler a proposta de acordos que traemos que vamos a levar a pleno. Primeira, que a Mesa Provincial de Incendios publique e difunda as súas conclusións nun prazo non superior a 30 días e que estas sexan trasladadas ás administracións competentes, Xunta de Galicia e Concellos, acompañadas dun calendario concreto de implementación das medidas acordadas. Segunda, adoptar no prazo de 3 meses e con cargo ao orzamento do 2026 as medidas preventivas da súa competencia directa derivadas das conclusións da Mesa de Incendios da Diputación de Ourense, con vistas a reducir a vulnerabilidade do territorio provincial ante o risco de lumes do verán do 2026. Terceira, implementar un programa de asistencia proactiva aos concellos, mobilizando mecanismos de apoio técnico, económico e operativo, ademais de cantos outros servizos provinciais sexan necesarios para realizar a tramitación dos expedientes de xestión de biomasa no interior dos núcleos de poboación, reforzando a capacidade dos municipios rurais para cumprir coa súa competencia no cumprimento da normativa de prevención de incendios. Cuarta, instar a Xunta de Galicia a asumir co persoal propio especializado con brigadas permanentes ao longo de todo o ano, 12 meses, a xestión e limpeza das franxas secundarias de seguridade, tal e como se comprometeu o presidente da Xunta de Galicia. E quinta, instar a Xunta de Galicia a presentar co carácter inmediato o proxecto da nova Lei Integral de Incendios Forestais, comprometida dende o 2021 e recollida como actuación prioritaria no Plan Forestal de Galicia 2021-2040, así como o Plan Director de Industria Forestal, instrumentos ambos imprescindibles para abordar as causas estruturais dos incendios forestais na provincia. Nada, eu creo que xa nos atopamos todos inmersos de como vamos a organizar este ano. Creo que todos os concellos somos coñecedores do que pasou ano pasado. Este ano, por non sei nos concellos, pero eu creo que a problemática que tivemos o ano pasado vamos a ter este ano. Se está vendo. Nada máis por agora. Moitas gracias. Turno para os grupos. Empezamos non escritos. Nada. Nada, neste caso nada. Vale. Moi ben. Democracia? Nada, tampouco. BNG? A ver, outro día tuvemos unha reunión na delegación da Xunta en Ourense e a verdade que eu creo que o Manolo, o alcalde de Vilar de Barrio, dixo ben, non estamos contentos. E dixo así rotundamente e a verdade que o dixo expresou no ben, non? A ver, é un problema moi grave, moi serio, xa indo máis alá de as culpas son dos, culpas son doutros. O problema é estrutural, como moi ben se fala no último punto, e o problema estrutural precisa medidas estruturais. Este ano vamos a, bueno, a Xunta a través do convenio con Seaga pon o doble de diñeiro, pero que ao final
é un problema de diñeiro, por suposto, pero basicamente non é un problema de diñeiro, é un problema de ordenación do territorio e de búsqueda de solucións que non sexa desbrozar todos os anos as mesmas parcelas, porque eso, ademais este ano que o gasol ten pinta de que vai moi caro, vai nos salir ser moi contraproducente a todos, non? Entón, aí, eu creo que estamos centrándonos no instantáneo, como vamos a evitar que o lume chegue aos povos este ano, sin pensar en que isto ten que ser unha loita a un período medio longo de tempo, porque senón non vamos a conseguir nunca parar esta problemática, non? Cando me refiro a isto, eu sei que podo ser cansino, pero repetirei unha mil veces. Un é o tema da propiedade. O sea, é que mentras non afrontemos isto, e outro día o delegado da Xunta me viña a decir que, claro, que era un problema desde o punto de vista xurídico. Pois, oiga, na Xunta, no Parlamento galego, terán que resolvelo entre todos, e non digo que o afronte só o partido gobernante, senón que terá que ser un tema que afronten entre os tres, os 4 partidos que ahora mesmo están ali, porque senón estar mandando cartas a falecidos ou xente que emigrou a Cuba e non se sabe que vai ser dela todos os anos, a mí pareceme ridículo e unha perda total de eficacia administrativa, non? Entón, punto 1, ese, o sea, tratar de identificar propietarios, incluso que os propietarios, se non queren as parcelas por o motivo que sexa, estén, a través do Banco de Terras ou como sexa, dispostos a denunciar, pero que xa pasa a ser un problema de administración sin ter que andar aí buscando detrás de non se sabe moi ben quen. E estamos falando de en torno a un 30% da propiedade que cada vez é máis. Cada ano eso vai a peor. E despois no resto, xa digo, eu aquel día tamén o manifestei, que o que é unha responsabilidade da Xunta. Agora temos o plan contra incendios, agora vamos facer o plan municipal se o problema non facer plans, plans a mí parecen estupendos, podemos facer os plans que queiramos, pero o problema é que moitas veces eses plans non están ligados ao territorio. Por exemplo, o plan contra incendios forestais que ten o Concello de Allariz, o primeiro ainda o fixéramos nós, despois apuntámonos ao de Seaga, colleron, trazaron 50 metros ao redor do núcleo urbano. Ás veces o núcleo urbano é pequeno, ás veces nós temos unhas zonas de expansión moi grandes polo propio pexón, resulta que estou mandando deslocar ao mellor a un que está a 400 metros da última casa, cando non é esa, e ao mellor resulta que hai un regato ao lado. Entón, a ver, eu confío nos técnicos da propia Xunta de Galicia para facer plans realmente de contingencia do que fai falla en un momento determinado, traballar no territorio, onde hai que limpar, onde non hai que limpar, por onde están os accesos, onde están os puntos de carga, e isto non está feito, non? Entón, ao mellor aí era algo que sí que tiñamos que traballar. E despois, por suposto, e ben ligado ao que falábamos antes, ou conseguimos ter un territorio vivo, un territorio que a propia cidadanía traballe con axudas como sexa, o que se ten falado sempre, non? Aquí hai non está agora o doutor, o tema de previr antes que curar, porque despois, cando nos metemos na voráxine como este verao, da igual que teñamos os medios de extinción que teñamos, da igual, non dás chegado a todo, non? E aínda por enriba, bueno, pois este ano vamos a ter máis superficie para que desbroce se haga, porque en principio se meteu máis superficie, pero que o ano pasado a realidade é que en agosto ainda estaba sin desbrozar parte do que estaba xa pagado polos propios veciños. E eu non sei de onde van sacar as empresas este ano para acometer esa inxente cantidade de territorio que habería que desbrozar, xa digo, nas parroquias priorizadas, non falo das outras, non? Entón, ao final, eu creo que non estamos afrontando con credibilidade sobre o terreo un problema que é verdade que despois, cando se nos vai no verán, o ano pasado, tuvemos a sorte, entre comillas, de que máis alá daqueles feridos que os houve e algúns de gravidade, bueno, pois non houve víctimas mortais, pero chegará un día en que, desgraciadamente, porque é un tema estadístico, non? Cando hai moitos lumes, e é certo, xa empezou a arder esta semana, e acaba de estar chovendo, pois os elementos están contra nós, teñemos que tomar medidas que vayan máis alá. Sinto darlles a chapa, pero os lumes, a verdade, que a mí é un tema que tamén me toca de cheo, e que, máis alá de que podamos facer algunha aportación sobre isto, eu creo que sí que temos que ir un pouco máis alá entre todos
porque é un problema de país de primeira magnitude e que cada ano vai a ir a peor porque é o que hai, o sea, porque cada vez hai máis abandono e iso conleva despois que os lumes se disparen e despois sexamos incapaces de acometer a magnitude do problema. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. Patricia Torres. Gracias, presidente. Bueno, aquí xa houve unha mesa que despois eu falei con xente que estuvo na mesa que non eran políticos e dixéronme que efectivamente unha vez que me levantei eu da mesa aí xa descontrolou todo. Entón, había unha mesa naquel momento, a intención era ter esas 3 mesas e despois facer unhas propostas comuns. E ao final o que se fixo ao revés o que planteámos os dun inicio, que isto se estudiara primeiro e despois nos sentáramos a falar pois ca xente que propuxo, que fixo propostas neste caso. Ahora mismo a persoa que neste caso ten competencia e conocemento que en emerxencias na Diputación que José Ramón pois está co traballo desto, de feito teño o venres unha reunión con él para avanzar como vai con estes temas, pero está traballando. De todas maneiras, son moitas propostas. Habíamos limitado a 2 follas por participante e houve persoas que mandaron 40 e pico páxinas, entre eles algúns partidos. É dicir, ni siquiera respetamos as normas que puxemos entre todos. Entón, claro, hai que pormenorizadamente velo e definir, porque hai moitas propostas que son comuns. E despois, por outro lado, o de adoptar e poñer económicamente estas propostas, a ver, é que propias tampouco son. E estamos na de sempre, temos o presupuesto que temos. Entón, claro, por exemplo, a mellor o de habilitar, que é unha cousa que sale moito, de habilitar o tema de sistemas para conectar a auga nos puntos, bocas de riego e demais, é interesante, pero lóxicamente non podemos dotar a provincia de Ourense de golpe, porque iso ao final ten un custo importante. Entón, bueno, hai que velo, lóxicamente encantaríanos que as brigadas estuvesen 12 meses ao ano e non 3, pero bueno, é dicir, hai que estudialo con calma e vémolo, pero que sí creo que é importante ter en conta que a mesa provincial paralizástelas vos e por outro lado que os orzamentos da Diputación pois son os que son. Isto con respecto máis que nada pois a propia Diputación, é dicir, a ver cales son as medidas que vamos ter que nos adoptar e que sexan lóxicamente viables a poder asumir no 2026, porque xa vemos, faise unha modificación ara de crédito para temas propios da casa que case vai a 30 millóns de euros, queda a de facer para entidades sociais, culturais, deportivas e concellos e pois incumplimos estabilidade orzamentaria, estamos nunha situación complicada, lóxicamente, por unha injustiza que o que dio o presidente, as reglas fiscais que están aquí, que non hai maneiras, aprobáronse no 2012 nunha situación de país totalmente distinta e non cambiou nada en este tempo. É increíble que non tuveran tempo do goberno en poder adaptar estas normas, pois non digo que abran a mau para todo, pero, home, pois é que é injusto, é verdade que é injusto, porque a mellor isto pois podíase facer algo máis do que se poida facer, pero lóxicamente estamos atados de pés e mans, esa é a realidade. Nada máis e gracias. Moi ben, algunha observación? Sí, Susana. Nada, para rematar, bueno, por lo que vexo que a mesa provincial próximamente nos remitirán. Sí, pero a idea era que el fixera a proposta común e ir a debatir cos poñentes. Eso foi o que se falou. É que dimos moitos bandazos ao respecto da mesa. En teoría é... Non, JSA ten o documento máis ou menos definido, vámoslo a ver, pasaráselle, bueno, aos voceiros inicialmente, aos grupos, pero a idea é ter unha mesa cos propoñentes con ese documento único. É dicir, estamos neso, pero é que isto xa se pudo facer a principios de febreiro e ao final, mentre estaba eu ali, estuvo todo tranquilo. O ir meu xa se descontrolou. Dino os propios propoñentes que estaban ali presentes. Entón, por si, vou ter que estar ali. Pois, nada máis, nada máis. Bueno, eu simplemente comentar dúas cousas, un pouco de sempre, por se arroja algunha idea sobre despois, porque eu creo que nestas cousas evidentemente todos estamos de acordo, todo o mundo queremos prevenir incendios, todo o mundo queremos evitar por desgracias persoales e perdas materiais, non? Eu simplemente que creo que dúas cousas, unha, eu estou completamente de acordo, estamos todos completamente de acordo,
Primeiro, efectivamente, vamos a rematar, eu creo que nós vamos a facer unha aportación, que ao mellor outras entidades non se fixo, aquí, bueno, efectivamente, demos bandazos, pero creo que vamos a intentar terminar facendo unha aportación provincial, é dicir, unha aportación, efectivamente, que surgiu da xente, que agora nos sistematizamos, organizamos e complementamos e que terminaremos debatindo e mandando como un elemento máis para a resolución do problema. Non creo que sea o único, pero é importante. Era unha provincia tan castigada por lumes ou extraordinariamente castigada por lumes como é a nosa provincia. Respecto ao diñeiro, bueno, hai unha teima que lle digo moitas veces, é que a verdade é que toda mala sorte gobernar a Diputación con tan poucos cartos, porque facemos milagros, non? Eu creo. E digo por qué? Porque en materia de lumes, ninguna Diputación fai prácticamente nada. Ninguna Diputación ten ningún convenio ca Xunta. E nós, en materia de lumes, claro, é insuficiente, pero nós en materia de incendios hai anos que se fai moitísimo da Diputación. Van moitísimos tractores e seguiremos hasta esgotar, ou este ano volveremos a introducir novamente o apartado no convenio da Xunta a asumir outra vez os 10 tractores que se compran cada ano, incluso xa asumindo un pouquinho a cuantía de cada un deles. A proposta dos técnicos últimamente quedaba escasa, xa, moi escasa, co cual chegaremos xa, eu creo, non sei se vamos xa na terceira ou na cuarta, estaremos xa ou pasando os 30 ou chegando aos 40, máis ou menos. De 30 a 40 tractores que casi chegan a mitad dos concellos da provincia, non? Logo, temos o convenio ca Xunta para no ano pasado foi pioneiro en 3 mancomunidades, dotala de 4 brigadas dotala de material que continuará, e este ano esténdese a 2 mancomunidades máis, que é a de Ourense, neste caso, e a de Santa Águeda, que tamén vai a levar tamén, que son as que agora mesmo están, e por lo tanto, no, ano pasado eran 4 mancomunidades, e agora van a ser 6 mancomunidades. E, por lo tanto, eu creo que os avances aí son importantes. E despois eu remato, pero eu creo que é unha cuestión que nos afecta a todos, e nos afecta a todos, que efectivamente, como decía Bernardo, como país, e temos que facer todo moita pedagogía, porque ao final lles pasarán a todos, e que hai un montón de alcaldes o concelleiros, me dá igual. Ao final, o problema parece que é dos concellos, cando o problema é que hai un árbol dun particular na carretera, e o problema non é do dueño, que despois colle, corto e vendeo, non, o problema é do concello. E quen di eso, di efectivamente calquera outra cousa. Eu creo que debemos tamén centrarnos un pouco en facer moita pedagogía, e ao mellor ser en parte tamén un poquinho máis duros, porque claro, esa historia de que non, aquello chamar de atención ao veciño, que non, pero atención ao veciño é un incívico, e é unha persoa que está poñendo en peligro moitas veces a vida das persoas. Entonces estamos trasladando unha responsabilidade en todos os sentidos, porque hai moita xente que incluso che di, no, eu limpaime vos e pasaime a factura, xa por non chamar a quen limpar. Non, pero non se trata de eso, non teño unha empresa de limpeza de montes. O Concello non é unha empresa de limpeza de montes. O Concello só estará para executar subsidiariamente aqueles casos que non fagan outras administracións e que supoñan un peligro certo para a vida e a integridade das persoas, non para limpar as fincas de todo o mundo, que isto non é unha empresa de limpeza de fincas. Entón eu creo que aí ao mellor debemos tamén fazer moitísima pedagogía entre todos e chegar a un acordo entre todos, porque os prexudicados somos todos ao final, porque se un concello limpa, outro non limpa, se un ten brigadas, outro nas ten, ao final ese arroxarse as cousas. Pero bueno, eu creo que estamos de acordo, vamos a sacar ese documento, vamos a sacarlo, estou seguro que non sei se por unanimidade, pero con máximo consenso, estou seguro, porque todo o mundo estará de acordo nas causas e nas posibles solucións. E vamos a seguir traballando eu creo que o instrumento máis adecuado porque é o que máis nos beneficia, porque temos implicación de outra administración, son estes convenios ca Xunta, que nos permite ter moitas máis brigadas ca outras provincias, neste caso mancomunidades, maquinaria, seguir comprando tractores e seguir tal. Eu creo que por aí deberían ir os tiros. Agora, bueno, se hai outra proposta mellor, pois evidentemente a dilucidaremos e a votaremos. Pero bueno, creo que por esta Diputación, xa digo, é a única que ten convenio ca Xunta en materia de prevención de lumes. E desde hai moitos anos, e que cada ano vai aumentando máis. E, por tanto, creo que a implicación é importante nese sentido. Bueno, vamos alá. Votar. Venga, a favor. Os demais reservamos o voto. O que hai aquí é que non hai votos en contra normalmente. Bueno, nos queda a moción de urxencia, que non temos aquí ninguna, e algunha pregunta se teñen, e se non, pois damos por terminada tamén esta comisión.
Vamos a empezar. O continuar. Bueno, estamos xa na siguiente comisión. A comisión, a ver, por favor. Estamos xa na comisión informativa de políticas sociais. Estas diferencias anteriores pois, ten máis ou menos contido. E no primeiro punto temos a aprobación da acta anterior, que como sempre, se non hai alegacións, daríamos por aprobada. Mocións de urxencia non hai. E rogo se pregunta se hai algunha. Non. Entón aquí recuperamos tempo. Vale. Terminado.
Siguiente comisión, a Comisión Informativa de Turismo, Termalismo e Medio Ambiente. Bueno, aquí sí que hai temas. No primeiro punto é a aprobación da acta da sesión anterior, se non objetivos, ok. Aquí, vamos a prosbar, non? Sí. Aprobación no segundo punto é a aprobación da adhesión da Diputación Provincial de Ourense ao convenio marco de colaboración entre a Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático e a Xunta de Galicia aos sistemas de responsabilidade ampliada de residuos de envases domésticos de envases lixeiros e papel cartón dun só uso. Bueno, aquí é unha cuestión técnica que se non lle pedimos ao señor secretario que non se informe mellor ca político, non? Así que moitas gracias. Sí, gracias, presidente. Boa tarde a todos e a todas. Nada, trátase simplemente de que a Deputación Provincial de Ourense se adira ao novo convenio marco en materia de envases domésticos, envases lixeiros de papel cartón de un só uso que propón a Xunta de Galicia e tamén o Coembes. E, sobre todo, bueno, traese neste momento porque así nos facemos se facemos a adhesión antes do 30 de abril de 2026, podemos beneficiarnos da previsión de eficacia de retroactividade desde 1 de xaneiro de 2024 que preverá o propio texto do convenio e, polo demais, nada, o clausulado do convenio remitiuse coa proposta. Bueno, pues, moitas gracias. Intervencións? Nos escritos non, democracia sana non. Venega? Dalle, Xosé Manuel. Non é especialmente por hai unha cuestión que me sorprende dentro do informe que fixo o servizo, non? Con respecto ao tema do papel cartón, o seguimento que se lle fixo desde o 2012 ao 2024 é sorprendente a curva descendente, non? Que hai no reciclaxe por parte na recollida e reciclaxe desto. Sin embargo, en envases lixeiros sí que aumentou, pero en papel cartón, desde 2012 ao 2024, pois ten unha curva descendente, é un pouco chamativo, aí algo pasa, non? Evidentemente, porque non é porque se faga menos cartón, sino que as cousas cada vez aumentan. É sorprendente que baixara tanto do 12, sobre todo, non? Casi a mitad. E despois, hai que ter en conta, ainda que valora aspectos positivos o propio informe, advirte de determinadas connotacións negativas, non? Digámoslo así, desafíos na parte número 5, que é a dependencia externa do financiamento, a carga administrativa adicional que lle vai supoñer a Diputación, unha cobertura desigual e de custes logísticos, a dependencia claro, lóxicamente do comportamento do cidadán, eso sí que non é culpa da Diputación, evidentemente, non? É unha última consideración que fai e é, por moito que se queira facer voluntaria, os incentivos que se fan, ao final acaban a convertindo en obligatoria aos distintos concellos, non? Bueno, sin nada especial que obxectar, a min, desde logo, pois, chama a atención que os concellos teñen que ter en conta, e a Diputación tamén debería ter en conta estas consideracións que o propio servicio fai. Mais alá de que siga sendo beneficioso, que mellore cousas, bueno, estas consideracións negativas é conveniente telas en conta, non? Pois gracias por a aportación. Eso é, non. Bueno, nos, alguén máis? Non. Vale, pois con estas consideracións logo votamos sobre a aprobación da adhesión. Por favor. Os demais se reservan o voto, entendemos. Ok. Moi ben, vamos co punto 3. Pode ser debate conxunto. Modificación da ordenanza reguladora do Servicio Público Supramunicipal de recollida de residuos de construción e demolición de obras. Punto 3. Modificación da ordenanza reguladora da prestación de prestación patrimonial de carácter público non tributaria do Servicio Supramunicipal de recollida e tratamento de residuos de obras. Vale, a ordenanza ya, a modificación da ordenanza ya a modificación da reguladora. Bueno, informa tamén, sí. Sí, bueno, tamén por cuestións. neste caso trátase de aprobar a ordenación do Servicio Provincial, neste caso supramunicipal, de recollida e tratamento de residuos da construción e demolición das obras, e aprobar tamén a prestación patrimonial de carácter público que se regula nunha ordenanza. Bueno, a fixación dos precios ou das tarifas deste servizo quedan condicionadas á licitación da concesión que se faga posteriori, onde precisamente unha das cuestións
que máis se valorará no prego será a rebaixa que se faga ou os precios baixos que se fagan sobre a recepción de materiais que aparecen recollidos na ordenanza. Bueno, o texto das dúas ordenanzas aparece recollido na proposta que fai o Servicio de Medio Ambiente, que é o que se propón agora a súa aprobación inicial. Moi ben, moitas gracias. Pois ben, turno de grupos, José Carlos non, Bueno Escritos, Democracia non, BNG. Bueno, isto é que xa, en parte, o debate xa o demos a raíz dunha moción do Partido Socialista no anterior pleno, non? Porque ven a conta precisamente da posta en marcha desta planta. Nos estivemos informándonos esta mañá, e claro, canto antes se comece, o certo é que canto antes se comece, antes se pon en marcha, porque aínda así dificilmente, porque houve aí un problema de vandalismo que para poñela en marcha o mellor fan falta 2 anos. Por lo tanto, canto máis tempo tardemos en darlle para diante a isto, pois máis tempo tardamos en ofrecer o servicio. Outra cousa despois é, por experiencia, non? Que parece ser que hai, depende da empresa que acaba collendo esa concesión, como pasa en moitos casos. E a experiencia é, hai empresas que funcionan ben e que, por lo tanto, sí que se aplica realmente esa reciclaxe, e hai outras que non funcionan tan ben. En realidade, o obxectivo a 2030 é que se recicle o 70% de todos estes materiais de construción. Perfecto, está. Bueno, es un soy. Boas tardes, novamente. A nos quedan solo dúas consideraciones. Una, en primer lugar, nos gustaría que se definieran un pouco os concellos, solo que entendamos se os concellos son os do plan de viabilidade, que fai referencia a Llariz, Baltar, Bande, Baños de Molgas, Blancos, Bola, Calvos de Arlandín, Celanova, Entrimo, Sinzo Limia, Xunqueira de Ambía, Lobios, Muiños, Porqueira, Reiriz de Veiga, Sandías, Arreaus, Trasmirás, Berea, Vilar de Barrio e Vilar de Santos. E outra cousa, nos gustaría saber se esta planta de Morgade quen a vai arrasar, se a Diputación ou a empresa que vai levar o tema. Moitas gracias. É a provincia, non? Sí. Ya planta de racha a Diputación, non? Pode ser que hai algún desperfecto, comentaba o Puga, que con motivo dos actos vandálicos que sufriu a planta se destrozou, a maior parte vai nos arrasar a Diputación, pero si pode haber algún pequeno que se paga coa concesionaria na licitación, se son as cuestións que se valoran. Bueno, en todo caso, tomamos nota das dúas cousas e tratamos de aclarar. Deso podo, si vou atribuir eu a cousas que non me competen. A ver, digo porque pedimos explicación, bueno, aclaracións ao respecto disto. A ver, vai non facer a empresa, pero pago a Diputación, porque a concesión é a 16 anos e no precio da concesión vai incluído as obras de reforma e adaptación que ten que facer. Sí, vale. Vale. Foi conxunto das votacións para vamos logo ca punto 3 logo son os dous sería ainda que ao longo do día non se separou, vai no mesmo punto, no mesmo 3 van as dúas cuestións que se separan en isto. Tú te lo dixes? Venga, 3, modificación da ordenanza do Servicio Público Municipal de Recollida, a ordenanza. 3, logo, esa modificación da ordenanza reguladora do Servicio Público, vale? Por favor. Además, entendemos que se dan 4, no seu caso, modificación da ordenanza de regulación da prestación patrimonial de carácter público non tributario do Servicio Público Municipal. Os casos. A favor? Os demais. Vale. Moción de urgencia non hai. Terra vos a pregunta. Sí. Unha, bueno, entendo que a idea era tela presentado por escrito, pero bueno, como foi un acordo desta mañá, si evidentemente entendo que non se teña a explicación. Ten que ver con unha actuación
que houve no Concello do Carballiño, na Fonte de Arcos concretamente, que segundo este cartaz informativo, que por certo está en español, xa sei que é culpa da empresa. Digo eu que a excusa é que é culpa da empresa. Pero bueno, a pregunta non vai por aí. A pregunta ten que ver co investimento de 15.457,69 euros. A ver, a noso que nos trasladan é do que se fixo ali, por iso a explicación que pedimos é que obras son as que se levaron a cabo, é que únicamente se puxo esta fonte. Non sei se eso Pero é... isto non é dentro do papel. No. É un investimento, unha nominativa. É actuación dentro do Plan de Sostenibilidade Turística Ourense Termal. Bueno. Non, pero se te de, eso non é da... Non, pero xestiono... Bueno, cocal. Vamos a ver, o plan de sostenibilidade turística Ourense Termal ese xestiona a Diputación. O Carballiño ten tamén o seu propio plan de sostenibilidade turística. No, ese é da Diputación. Miramos logo aí, non creo que... Non é o noso. Vale. Bueno, é pedir explicacións de en que consistiu a actuación para que teña un custe, porque estéticamente a actuación, do que vexo, non... Eu entendo que son varias actuacións en diferentes sitios e poñen o orçamento global. Xa, pero ali houve a actuación, xa que Sí, pero mira, se acabou, se como dices aí, non eu creo que nadie vai a facer ninguna cousa con esa de poñer 14.000 euros nunha bomba, non? Unha bomba literal, bueno, bomba de unha bombilla. Bueno, pues mirámoslo, tomamos nota e contestamos, vale? Prestouche. Bien, contestamos. Algo máis? Non? Vale, pues finalizamos. Vamos para a última, vamos. Venga, Comisión Informativa de Cultura, Educación, Deportes e Mocidade. Esta en principio tampouco ten máis historia, hai acta, non hai moción de urxencia, pero vos a pregunta, non sei se hai alguna, se non, finalizamos. Bueno, pues ten rematada as comisións. Moitísimas gracias e bo día.